Sabías que Galiza lidera o consumo de antidepresivos? Sabías que hai miles de persoas que toman tranquilizantes ou pílulas para dormir cada día? Sabías que temos unha das taxas de suicidio máis alta do Estado español? Son algunhas cifras que nos falan da preocupante e da precaria situación que ten a atención á saúde mental no noso país. E o máis grave é que temos un goberno que está utilizando a saúde mental como un elemento máis da súa propaganda e que o único que nos ofrece son mentiras. E isto non o denuncia o BNG, denuncia o Consello de Contas nun informe demoledor que, entre outras cousas, nos di que anunciaran máis de 80 millóns para un plan de saúde mental e que en realidade non chegaron a executar nin a metade. Non pode ser que a atención á saúde mental dependa da túa conta bancaria ou de onde vivas. Por iso, desde o BNG vamos a traer ao Parlamento propostas concretas para actuar. Empezando porque exista psicoloxía clínica en atención primaria, necesitamos tamén un plan de atención á saúde mental e de prevención do suicidio con medios, con recursos e que se execute, que é necesario sair desta situación de precariedade e de abandono a que nos conducen as políticas sanitarias do Partido Popular.